Debaixo dos nosos mares hai moito máis que vida, hai plásticos, residuos e tamén contaminación. Para concienciar os máis pequenos da grave situación a que se enfrontan os océanos, dúcias de nenos e nenas participaron en Portonovo nuns divertidos obradoiros medioambientais. O proxecto chegou hoxe ao seu fin coa construción dunha gran cidade submarina con pezas de Lego. Un pouco que buscamos é que eles nos den un pequeno feedback do que creen que hai no fondo, para despois, unha vez que falemos con eles durante a actividade, darlle a coñecer que non é así, que podemos encontrar moitos residuos, moitas bolsas de plástico, moitas latas, e un pouco que empecen a tomarse desde moi pequenos pois conciencia do cuidado do medio ambiente. Unha vez elaboradas as construccións, chega o momento da reflexión. Moitos nenos matinan en posibles solucións para salvar os mares dos danos que provocan os lixos. Algunhas das propostas son ben orixinais, atendan. Unha máquina que utilizase a norma das 3 Rs, de reducir, reutilizar e reciclar. Pois facían máquinas que xa traballaban eso, xa reducían a emisión de CO2, reutilizaban os materiales de refugallo e ainda por encima reciclaban vidrio, non? Claro, a imaginación que teñen estes nenos pode ser asombrosa. Así que lles preguntamos a eles, os nenos, sobre o presente e o futuro dos nosos mares. Recoñecen estar moi preocupados polo seu estado e demandan unha maior concienciación medioambiental. Está moito cheo de restos de lixo e todo. Outro día fui a vela, entonces encontré así como unha isla de plásticos juntos todos. He venido pocas veces a la playa y bueno, parece bastante limpia, aunque, sabe, algunas veces me la encuentro un pouco sucia. Hai que cuidalo un pouco máis, sí, porque a veces está moi sucio e os peixes así poden morrer, entonces que no lo cuidamos. Nos estamos cargando el medio ambiente, entonces pues yo creo que habría que cuidarlo un pouco máis. A actividade forma parte do proxecto Planeta Limpo. Dende o pasado luns por este posto situado no Parque do Espiñeiro, calcúlase que pasaron máis de 300 rapaces, todos eles moi concienciados co futuro do planeta.